Atopámonos diante do antigo Salón Teatro Domínguez, posterior Cine Colón. Foi construído en 1895 por Manuel Felipe Quintana, o mesmo arquitecto que levou a cabo as obras do Concello e da Escola Municipal. O propietario, don Antonio Domínguez Rodal, era tamén o alcalde da vila. A prensa do momento recolle as diferentes representacións que ali se levaron a cabo. Agora mostraremos un fragmento dun dos entremeses escritos por Miguel de Cervantes en 1625, titulado O retablo das maravillas. Nesta obra poderedes ver como uns pícaros, Chafalla, o propietario do retablo e a súa compañera Chirinos, entran nunha vila coa idea de timar a xente e ofrecerlles unha función insólita. Que quere dicir iso do retablo das maravillas? O chamado retablo das maravillas presenta e revela cousas maravillosas. Foi construído polo sabio tontonero, baixo a influencia máxica de cuadrantes, estrelas e outros corpos celestes, coa axuda de cartas astrais, signos e demais observacións. Un retablo que ten a extraordinaria virtude de que as maravillas que se presentan non poden ser vistas porque non sella fillo do seu pai. Así pois, señores, quien padeza de ese mal, que se despida xa de ver as cousas xa máis vistas e novidas no meu retablo. Doume contadora de que cada día que pase a verse cousas novas. E dígame, vosa mercede, Tontonelo, de que se chamaba o sabio que metou o retablo? Así é, Tontonelo era o seu nome, nacido en Tontolandia, e del contase que a barba checaba a pintura. E xa se sabe que os homes de grandes barbas son grandes abichón. Señor rexedor Juan Castrado, eu dispoño que, se a vosa mercede está de acordo, cásase esta mesma noite vosa señora filla, dona Teresa Castrada, de que eu son padrinho, e que para festexalo, o señor Rufín amos o seu retablo na vosa casa. Considero feito, señor gobernador, pois eu ateño-me, adapto-me e acomódome a que a vosa mercede estea, sexa o que sexa. Señores, o que hai en contra é que se non se nos paga primeiro o noso traballo, non va a haber ninguna personaxe ni polo corto. Pois veña comigo, que lle darei os cartos e de paso mozarei a miña casa. Verá a apropiada que é para gozar nela o seu retablo. Imos alá, pero que ninguén esqueza as virtudes que deberán ter os que se atrevan a contemplar tal maravilla. Non teña medo, me encargo disso. Ainda que xa lle podo adiantar que pola miña parte pasaría pruebas sin dificultade, pois teño un pai alcalde de todos os anos. Todos o poderemos ver, señor Benito Recoiro. Diga que sí, señor Camacho, que aquí ningún somos xente de baixo escopo. Segundo vexo, señores alcalde, rexedor e escriba, todo vai seguir ben. Imos pois, señor comediante, e máis de ouro, que por algo me chamo Juan Castrado, fillo de Antón Castrado, e de Juana Macha. E non digo máis, que non fai falla. Estou seguro de que me podrei cara a cara do referido retablo e poderei ver todo o que me vota. Deus o queira.